Hoxe queremos ensinarvos a veleda, unha bandexa que forma parte da nosa colección e que representa moi ben o noso xeito de traballar. A veleda xorde a partir dunha idea moi senxela, que é convertir en bandexa a tapa da artesa. A partir de aí, desenvolvemos esta peza como un obxecto independente, pensado para servir pan, cafés, infusións, pequenos aperitivos ou para acompañar distintos momentos do día. Está elaborada en tableiro mariño de bidueiro con asas de coiro e pintada a man unha a unha no noso taller. Un dos aspectos máis singulares da veleda é a súa decoración, inspirada nos esgrafiados tradicionais. Os esgrafiados son unha técnica ancestral de enlucido con cal que atopamos na arquitectura popular, con funcións prácticas, decorativas e simbólicas. Para esta bandexa, tomamos como referencia un deses motivos recollidos na Ribeira Sacra, as vírgulas ou gotas, un patrón sinxelo que reinterpretamos sobre o fondo azul característico da peza. Interesábanos trasladar ese patrimonio visual a un obxecto de uso cotián, incorporando tradición e deseño contemporáneo nunha mesma proposta. Cada bandexa está decorada manualmente, polo que cada peza ten un carácter propio. A veleda reúne moitas cousas que están moi presentes en Atalanta: utilidade, traballo artesanal, inspiración no territorio e diálogo entre tradición e deseño. Ademais, ten algo que nos gusta moito e é que nace de observar como os obxectos sinxelos poden ter múltiples usos e acompañar a vida diaria. É unha peza funcional, pero tamén un xeito de levar á mesa unha pequena parte da cultura material que nos rodea. E iso é precisamente o que buscamos con moitos dos nosos obxectos.